Mamparas Rías Baixas patrocina este programa. En Mamparas Rías Baixas reformamos su baño completo, todo incluido, mano de obra y materiales de primera. O si lo prefiere, le quitamos su bañera y la convertimos en una ducha que no resbale, más segura. Mamparas Rías Baixas, baños, cocinas y reformas. Visítenos en la nueva rotonda del puerto de Vilagarcía. O en mamparasriasbaixas.com. Los especialistas en mamparas y reformas de baños. Confíe en nosotros. As seguintes casas comerciais convídante á celebración da Festa do Marisco do Grove. A Solaina, cociña do mar coa selección dos mellores mariscos e peixes das rías elaborados á antiga usanza. Disfruta con nós. Groveal, realizamos traballos en aluminio, PVC e aceiro inoxidable. Presupostos sen compromiso. Chámanos. Restaurante Mercantil, especialistas en cociña tradicional galega con peixes e mariscos da ría. Ven a degustar as nosas especialidades. A Óptica de Ana, 30% de desconto en todos os cristais progresivos. Verás ben a todas as distancias. Claqué, elegancia e deseño en moda e complementos para este outono e inverno. Ven a ver as nosas novas coleccións. Tecnolar Electrodomésticos. Ofertas maestras en ordenadores, tablets e smartphones ata o 19 de outubro. E a Costa Restaurante. Con produtos naturais das nosas hortas elaboramos exquisitos pratos de marisco, peixes e arroces. O programa de Festa en Festa da Canle de Moda Canal Rías Baixas segue pola súa andaina otoñal nas festas que aínda quedan na nosa comarca. Estamos no Grove e esta é a Festa do Marisco. Encóntrome aquí con José Manuel González Benavides, que é un dos pesos pesados daquí da Festa do Marisco e tamén é o presidente do CIT. Que vén sendo o CIT? Bos días. O CIT é o Centro de Iniciativas Turísticas de O Grove, é unha asociación que engloba pois tanto restaurantes, hoteis como comercio pois no Grove que é a asociación máis antigua que hai no Grove, vamos, o Centro de Iniciativas Turísticas naceu no ano 78. A Festa do Marisco é o escaparate gastronómico máis promocional de toda España, quizáis se parte de algún do estranxeiro. É un pueblo que vive do mar e vive do turismo. É un pueblo que as xentes, as xentes do mar, pois involúcrase moitísimo pois para que o que nos visita sempre estea a gusto. Es todo é amabilidade, todo é servicio, somos un pueblo de servicio. Hoxe en día estamos preparando xa a festa do ano que vén. Esta festa está en marcha, xa comezou. Este martes preséntase o cartel da edición do 2014, xa está, foi un concurso, xa quedou, está en imprenta o cartel e vais a presentar xa este ano. Porque además de ser o presidente do CIT, tamén eres un dos organizadores da festa. Sí, bueno, sí, levo moitos anos, non? Xa coa organización, máis ben, bueno, hai unha persona que organiza o que é a comida, bueno, e levo pois a outra parte, pois eso, exposicións, protocolo, medios, bueno, todo, que todo este no pa comenzar, en orden e como así é. Encóntrome en plena cociña con María Jesús, que é unha das grandes cociñeiras da Festa do Marisco. Esto que temos aquí, que vén sendo? A vieira, vieira á gallega. Vieira á galega. Sí. E que leva? Que leva a vieira á galega? A vieira e despois leva un rustido de cebola con jamón serrano, aceite de oliva e un pouquiño de allo, todo moi pochadiño. Añadímoslle a vieira e despois botámoslle un pouquiño de pan rallado e ahora metémoslo no forno a gratinar. Unha vez que estea ben gratinada, pasámoslo ao armario quente. Ao armario quente. Porque cando hai moito apuro, o que non podemos estar é a esperar a que se nos faga para servirse non montaríamos unha cola. Que é o que estás preparando aí? Pois zamburiños ao ajillo. Zamburiños ao ajillo. Sí, moi... Como se elabora? Pois vaise un fondo de allo, un pouquiño unha guindilla, bótanse as zamburiñas, leva un pouquiño de aceite con allo xa previamente rehogado, e despois un pouquiño de viño blanco. Ten moi boa pinta, fixéchelas ti? Están moi boas, sí, bueno. Seguro que eres un gran cociñeiro. Bueno, intentamos facer o mellor posible, verdad. Eu son a que sirvo as ameixas. A ver, podíanos abrir, aí vemos as ameixas. Estas ameixas son do Vao. Son do Vao. Son da vía. De donde? Da vía de abaixo. Da vía de abaixo? Sí. Que boa pinta teñen, meu Deus. Polo que vemos tamén levan un pouco de loureiro, verdade? Sí, levan loureiro. Que máis levan estas ameixas? A ver, iso é secreto do cociñeiro, eh? Bueno, pero podíanos desvelar así un pouquiño, inda que non nos digas a brebaxe segreda, pois pódesnos decir que leva un pouquiño de, pois, polo que vexo, cebola, allo, Cebola, allo, viño. Laurel, viño. Sempre a comida con viño sabe mellor. Hombre, viño blanco. Aquí me encontro con Rodi, que é o que está cocendo o pulpo. Necesita moita cocción o pulpo, Rodri. Home, necesita pois ao mellor 10 ou 15 minutos e despois o reposo. Vemos que son grandes pulpos. Podía levantalo así para que se vexa? Fixádevos, que pedazo de pulpos, eh. Que raxos ten ese pulpo, meu Deus. Un bo raxo, eh. Ten un raxo cojonudo. É bo, é bo. Que mira un raxo destes. A ver, podías cortar un pouquiño o pulpo así coas texoiras, polo que vexo, non? Vemos como este cabaleiro corta ben o pulpo. Que rapidez, tes que ter cuidado co dedo. Hombre, coa falta que fan. Sí. A ver, que máis leva? A aceite de oliva, verdade? Sí. Sí. Algún segredo máis? Oh, palilliño, palilliño. Fixádevos que o pulpo hai que comelo con palillo de madeira, eh? Nada de comelo o pulpo con tenedor de ferro, eh? Palillo de madeira, verdade? Fixádevos, pola miña andaina polas cociñas acabo de encontrar con un monumento de muller que está servindo non só a súa beleza, senón tamén sirve nécoras e camaróns, verdade, Dara? Temos nócora máis camarón, témola de tamaño mediano e de grande. Este é o camarón de tamaño pequeno, son 100 gramos, e temos tamén as nócoras grandes, que son pois as grandes. Poderíasnos dicir cales son os machos e cales son as femias? Sí, os machos son os que teñen o triángulo máis pequeno, fino, como a xente o define. E as nócras femia pois teñen un pouco máis ancho polas ovas, para que non lle... Fixádevos, que diferencia, as mulleres máis gordiñas e os homes máis en pico. Bueno, además de nécoras, camaróns, que máis lle servides neste stand á xente? Pois solamente temos nós e a nécora e o camarón. Supoño que son da Ría de Arousa. Sí, son todos da ría. Fantástica Ría de Arousa, chea de bo marisco e chea de mulleres tan guapas como a ti. Seguimos na cociña, estamos coa berberecheira. Como se chama vostede? Carmen. Carmen é a que prepara os berberichos ou birbirichos. Birbirichos. Con i, con i. Bueno, Carmen, vexo que estás cociñando aí os birbirichos. A ver, poderíanos ensinar un pouquiño? A ver, ábrenos aí, fixádevos como se fan os berberichos eles solos, non fai falta que, nin aceite ni nada. No. Cando están un pouquiño abertos, antes de que se cozan moito, botámoslle un chorriño de aceite de oliva cun alliño aí dentro. Vistes? Ajá. E non necesitan nada máis. Vexo que levan tamén loureiro. Sí, ao meu loureiro é típico no Grove en todo Galicia. Encóntrome con Mariló, que é a que está preparando as cigalas, verdade? Sí, cigalas e brochetas. Esas son brochetas, que polo que me dixeron é unha novidade este ano. Sí, brochetas de langostino e vieira. Aparte que din que todo o feito á plancha non engorda. No, e o marisco menos. A ver, como se fai para abrir as ameixas estas finas? A ver, vamos a empezar. Ten dous músculos, entonces metes o cuchillo de un lado a outro. Separas a carne da valva superior. Aí a temos. E agora a parte de abaixo. E xa está lista. Ai, que tanta carniña teñen. Están gordiñas, a verdad. Están gordas. Sí. Esto está maravilloso. Pero polo que vemos están crúas. É que se come así porque Cómese crúas co limón, verdade? Exactamente. Encóntrome con Iria, que é a navalleira. E ademais, Iria é madrileña, verdad? Sí, soy madrileña. Una madrileña afincada. Afincada aquí en el Grove. Afincada aquí en el Grove. A ver, cuéntanos un poco. A ver, aquí es el stand de las navajas. Sí. Las navajas es uno de los productos que más le gusta a la gente. Está gustando. Se hacen a la plancha, ¿verdad? Sí, a la plancha y simplemente a quien le gusta le echa limón. Le ponemos en el platito el limón. ¿Y esto qué viene siendo? Hoja de limonero. A ver, vosotras venís de Toledo, ¿verdad? Sí. Sí. ¿Y venís siempre a Galicia? Yo es el segundo año que vengo y ella también. Y repetiréis. Sí. Desde luego. E cuál es el producto que más os gusta? Las navajas. La navaja, ¿no? Precisamente. ¿Es la primera ración que tomáis? Ahora mismo sí, pero repetiremos. Encóntrome con Menchu, que é a que fai o arroz de marisco, verdade, Menchu? Verdade. Que leva ese arroz de marisco? Pois este arroz de marisco leva sobre todo o produto de aquí, que é o máis importante, o berberecho, a ameixa, a cigaliña, a zamburiña, e despois tamén un poquiño de produto da horta, un poquiño de pemento, porro, bueno, xa vedes. É dicir, que mezclamos o mar con terra. Con terra, ten que ser, ten que Pero ser. bueno, o sabor é de marisco, non? O sabor é do mar. Sí. Con terra quero dicir que a verdura, que sabemos que ten que ir acompañada en todos os pratos ou debería, tamén está incorporada nesto. Ahora imos engadir mexillóns a esto tamén. Sí, vamos lle poñer o mexillón, é algo que lle poñemos xa unha vez casi terminado o arroz, porque senón o mexillón entérrase e non nos deixa cociñar ben o arroz. A Festa do Marisco do Grove vai pola súa 50 edición. Estamos a falar nada máis e nada menos que de medio século de festa. Ademais de marisco, nesta festa tendremos moitísimas cousas. Habrá orquestras, habrá actuacións, habrá festa, habrá música, tendremos todo tipo de artistas, pero sobre todo o máis importante é que estaremos aquí todos xuntos no Grove. Encóntrome con Lucía, que é unha rapaciña que vén dende Murcia. Lucía chama moitísimo a atención porque, Lucía, que zapatos tan grandes tienes? Porque son unos patines. Ay, son unos patines, no son zapatos. No. Pero son enormes. Y además de grandes, rosas, para que llamen la atención. Sí. De Badajoz. Badajoz ciudad. No, pueblo. Un pueblo. De Azuaga. ¿Cómo se llama? Azuaga, Azuaga. Anda, pero es un nombre así un poco morisco. ¡Ey, ey, ey, ey! Claro, Estuvieron los claro. moros en el pueblo. Claro. ¿Marisco aquí en el Grove? ¡Ay, qué rico, qué bueno, qué bueno! ¿Usted también? También, unas navajas buenísimas. Vamos, altita, altita. Pero ustedes saben que el marisco es un producto, además de rico, es afrodisíaco. Ya, ya lo sabemos, ya lo sabemos. Entonces, y las ostras, hombre, eso es lo que te da, las ostras te dan una fuerza. Yo ayer las comí antier, pero ayer ya me vino la cosa pa... No, no encontraría ninguna perla en el medio. El amor con ella, qué rico. Sí. ¿Cómo es que vinisteis hasta acá desde las islas? Porque tenemos familia en Santander y nos dijeron que era la feria del marisco y vinimos a verla. ¿Qué más os ha gustado? A mí las navajas. A mí las ostras, que non las había probado nunca. Fixádevos de momento as navallas e malas ostras son as que levan un pouco a ventaxa sobre o resto do marisco, pero es que aquí, además de navajas y ostras, hai almejas, nécoras, camarones, pulpo está lleno de ellos. Aquí tienes uno grandísimo. De qué parte de Cataluña vienes? De Barcelona. De la capital? Sí. Molt bé. Molt bé, molt maco. M'agrada molt Barcelona. A mi també. T'agrada Galicia? M'encanta. Fixádevos que tamén lle pego un pouquiño ao catalán, pero non lle digades a nadie. E E como non, é o momento das ostras, as ostras tan famosas e tan afrodisíacas como din que son. Encóntrome con César, que é un dos mellores ostreiros do Grove. É verdade iso? Bueno, mellor, dos mellores non, un dos ostreiros do Grove. Pero dos mellores. Bueno, Que por lo sí. menos dos de máis tradición, sí. Pois fíxate. De familia dos A ver, César, explícanos un pouquiño como se abren as ostras, a ver, porque hai que ter moito coidado, verdade? Hai que coller, o primeiro é coller o cuchillo ben corto, non? Hai dous tipos, dúas formas de abrilo, como é a forma de arcade ou como estamos abrindo nós ahora. O de arcade abren na cuncha de abaixo, non? Que sería aberta así na cuncha plana, non? Ajá, esa é a forma de arcade. Esa é a forma de arcade. Pero Nós como abrimos estamos no Grove, this is different. Diferentes, non? Entonces nós abrímola na cuncha cóncava, porque así queda a aguilla e a ostra está moito máis jugosa. Ai, bueno, pa gustos pintas e colores, non? Hai algunha ostra con algunha perla? Destas non, pero das rizadas xa nos ten aparecido algunha. Fai 4 ou 5 anos vén unha muller que encontrara unha pequena perla irregular, pero sí que lla atopou, non? Encóntrome con Xurxo, que é o que abre as ostras rizadas. Sí, señor. Son diferentes ás ostras normais. Sí, outro tipo de ostra, outra especie, vaya. En que se diferencia? Pois fundamentalmente na cuncha, sobre todo, o que máis chama a atención é a cuncha. Máis grande, non? Sí, máis robusta. bruta, sí, máis de un crecimiento máis rápido, entonces ten moita máis cuncha. Se chama rizada sobre todo por estas formas que ten por encima. E aquí me encontro no último dos postos da festa do marisco, o posto do mexilón, do rico mexilón daquí da Ría de Arousa. Fixádevos, aquí estamos con Patricia, que nos vai explicar un pouco que se pode comer co mexilón. Fixádevos, temos diferentes platos, diferentes maneiras de cociñalo. A ver, Patricia, vainos explicando os diferentes platos cos que se elabora o mexillón. Pois temos mexillóns en salsa, temos empanada de mexillón, mexillón ao vapor, croquetas de marisco e mexillóns en vinagreta. Os mexillóns á vinagreta van en media concha con cebola e pimento. As croquetas de marisco levan o mexillón e diferentes tipos de marisco. O mexillón ao vapor vai aberto con un pouco de viño blanco e laurel. Despois temos a empanada de mexillón, que leva cebola e mexillón. Temos a salsa de vieira, que vai os mexillóns con cebola e pimento. Lo ilusionados que estamos todos. Usted que está comiendo una nécora. Una nécora, que está muy rica. Caray, qué listo es usted. No, y además es hembra. ¿Es hembra? Que me gusta. Y que está me gusta, gordita. sí, está gordita, pues ¿qué más quieres? Cuanto más masa, mejor sabe. Está limpio. ¿Aquí qué había? Los restos de mejillones, de todo. Cigalas, aquí había cigalas, se las han comido ya. De los más fríos, de hecho, el telediario dicen el jamón de Teruel y la temperatura de Teruel, 15 bajo cero, toma castaña. Entonces, ¿con qué nos quedamos? ¿Con el marisco del Grove, con el jamón de Teruel? Y con las dos cosas, Con las porque dos después de una buena tripa de marisco, un buen plato de jamón. Se ha acabado. Pero el vino albariño de aquí. Albariño, Es el que... Que é o que máis compra a xente aquí no stand? De todo este ano que máis está gustando? É unha taza que se fixo conmemoración do 50 aniversario da Festa do Marisco. Nestas tazas seguro que o colacao e o café sabe riquísimo. É un caldo de marisco tamén, É un caldo de marisco. Sobre todo se vives este albariño día anterior. Esto que son aquí son mandiles, verdad? Mandiles. Sí. Estos son delantales, que bueno, como é unha festa gastronómica non podía faltar, adaptable a todas as medidas. E a verdade é que está gustando moito, incluso profesionales da cociña que o están levando por restaurantes deles. Muy rico, la verdad es que es muy rico. Llevamos varios días, desde el lunes por esta zona aquí, hemos estado en Bayona, primero en Santiago, luego Bayona y hemos venido aquí a O Grove, a pasar el fin de semana en O Grove. Muy bien, nos agrada que los vascos vengan también aquí, tan fuertes que sois. Está comiendo? A ver, vemos que tiene una copita de vino, Zamburiñas, claro. Zamburiñas, Palas y patatas, patatas con la tona, con la tona. La zamburiña. Como come a zamburiña? Ajá. Fantástico, fantástico. Yo en todos los sitios que estoy siempre encuentro buscar lo positivo. Aquí me encontro no medio da xente de Úbeda, que da provincia de Jaén. Pero esta entrevista vaina facer esta rapaza. Eu voulle dar o micro e ela vai entrevistar á xente de Andalucía. O micro teu. En galego. Oh. En lo que sepáis. <laughs> Bueno, ¿qué tal vos está a comida? Gústavos? Mucho, mucho. Muy bien. Está muy bien, muy bueno todo. A música, o ambiente... El ambiente, la música y la comida. Bueno, ¿usted qué fue lo que más le gustó? A mí, yo es la segunda vez que vengo, el segundo año que vengo. La primera vez vine con unos amigos y esta vez hemos venido dos familias con todos nuestros hijos que han terminado las carreras, lo hemos venido a invitar a Galicia. Todo el mundo está a gusto, a todo el mundo le gusta la comida, chicas guapas, así que Mejor. 10 días más quedan. Ah, ya. Eso empezamos a venir. Mamparas Rías Baixas patrocina este programa. En Mamparas Rías Baixas reformamos su baño completo, todo incluido, mano de obra y materiales de primera. O si lo prefiere, le quitamos su bañera y la convertimos en una ducha que no resbale, más segura. Mamparas Rías Baixas, baños, cocinas y reformas. Visítenos en la nueva rotonda del puerto de Vilagarcía. O en mamparasriasbaixas.com. Los especialistas en mamparas y reformas de baños. Confíe en nosotros. As seguintes casas comerciais convídante á celebración da Festa do Marisco do Grove. A Solaina, cociña do mar coa selección dos mellores mariscos e peixes das rías elaborados á antiga usanza. Disfruta con nós. Groveal, realizamos traballos en aluminio, PVC e aceiro inoxidable. Presuposto sen compromiso. Chámanos. Restaurante Mercantil, especialistas en cociña tradicional galega con peixes e mariscos da ría. Ven a degustar as nosas especialidades. A Óptica de Ana, 30% de desconto en todos los cristais progresivos. Verás ben a todas as distancias. Claqué, elegancia e deseño en moda e complementos para este outono e inverno. Ven a ver as nosas novas coleccións. Tecnolar Electrodomésticos. Ofertas maestras en ordenadores, tablets e smartphones ata o 19 de outubro. E a Costa Restaurante. Con produtos naturais das nosas hortas elaboramos exquisitos pratos de marisco, peixes e arroces. Graciñas a todos por invitarme a ser vuestra pregonera. Es todo un honor que me llena de emoción y que me llena sobre todo de orgullo. No imagináis lo que supuso para mí la llamada de vuestro alcalde Miguel Ángel ofreciéndome esta oportunidad. Estoy sobre todo en un pueblo que ha sabido pelear siempre por mejorar unos productos que parecían inmejorables y que ha sabido también crecer sin perder sus raíces, sus señas de identidad. Os deseo lo mejor, porque lo merecéis y porque siendo un poco también de aquí al lado, quiero que estos días sean inolvidables. De fiesta, pero inolvidables. Muchas gracias. E xa entrada a noitiña seguimos de festa aquí na festa do Marisco do Grove. Encontrámonos con Pilar Cernuda, que foi a pregoeira da festa do marisco deste ano. Sí, aquí, me encantó, me llamó el alcalde, me hizo una ilusión enorme, porque soy de esta zona además, vivo en Madrid, donde ejerzo mucho de gallega, pero ahora vivo en Madrid, pero mi familia es de aquí al lado, de una aldea muy pequeña que está entre Villagarcía y Caldas, o sea que la Ría de Arosa y o Grove para mí son parte de mi vida y de mi infancia sobre todo. Que comas muchísimo marisco, Por supuesto. Que tengas cuidado, porque se se come demasiado dicen que es afrodisíaco. Pues mejor todavía. E aquí no medio dos stands encontrámonos con Rafael Louzán, presidente da Diputación de Pontevedra, que tamén nos vai acompañar aquí na festa do marisco do Grove. Rafael, xa disfrutaches do marisco ou aínda non probaches bocado? Acabamos de chegar para escoitar o pregón de Pilar Cernuda e agora tocará, evidentemente, como vexo que hai por aquí centenares de personas, disfrutar das excelencias, neste caso que ten o Grove, que son, por suposto, os distintos platos de marisco que vexo que ademais traballosamente fan aquí as encargadas desta magnífica labor. Ahora, pois xa digo, daremos boa conta deso. Fai uns días de que, concretamente, a festa do marisco, que ten elementos, como dixemos, a ameixa, a nécora, a vieira, etcétera. Eses produtos en cada localidad da Ría de Arousa hai sempre unha festa de exaltación destes produtos, non? Pero sí teño que dicir tamén unha cousa, que na organización e sobre todo na perfección de atención ao visitante, creo que o Grove se leva a palma, non? Esperemos que tanto ti como a nós, como a todos, disfrutemos desta gran festa, da festa ao marisco do Grove. Moitísimas gracias. Seguro que sí. Enhoraboa, neste caso, tamén a Telesalnés, que cubrides ampliamente este evento, pero que nadie se olvide de que hasta o día 13 hai marisco a rodar no Grove. E a ritmo de rock and roll seguimos na noite de festa aquí na 50 edición da Festa ao Marisco do Grove. Esta noite será unha gran noite porque temos grandes artistas. Estará Merche, estará Pitingo, estará Natalia, pero tamén estará toda esta xente aquí no Grove que farán que esta noite sexa máxica. Que me encontro aquí con catro mociñas do Grove que son unhas grandes bailarinas. Encántalle o rock and roll. E agora, nesta noite de festa, nesta noite de música, estamos bailando rock and roll. Como vos chamades? María, Ana, Andrea, Antía. Ai, que tantas as hai por aí. Bueno, vos sodes unhas rapaciñas que bailades moi ben, polo que vexo. Sí. Sodes do Grove? Sí. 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 Eu no. Eu son da Arousa. Bueno, que ides a facer esta noite? A ver, contádeme, además de bailar, tedes algún plan feito por aí? No, bueno, bailar, yo que sé, escuchar. Bailar toda a noite bailando. Sí. Ver a Merche. Pásalo ben. Bueno, ¿qué hacen aquí tres chicas de Logroño? ¿Os habéis perdido o qué? Pues no, yo estoy encantada de estar en Galicia, que mi marido estaba como loco por venir. Yo también, claro. Estamos hospedadas en el gran balneario de La Toja Y comiendo aquí marisco en esta feria tan magnífica que hay aquí. A ver si copiamos un poquito algo para Logroño. A ver, esta chica que está aquí, ¿tú también lo estás pasando bien esta noche? Genial, esto es estupendo y todo está muy bueno y genial. Es que Galicia tiene algo especial, especial. A ver, esta chica de los ojitos verdes, ¿tú también has comido marisco? Yo es la segunda vez que vengo ya, ¿eh? Anda, y repetirás. Por eso han venido ellas, ¿eh? Por mí. Las ¿eh? has traído tú? Sí. E fixádevos con quen me encontro, con Natalia, unha gran artista daquel famoso programa de OT, que hoxe está aquí con nós en la fiesta del marisco. Natalia, que le vas a ofrecer hoy a tu público aquí? Bueno, pues sobre todo yo creo que han traído a tres artistas maravillosos, ¿no? Bueno, a tres, a dos sobre todo, yo no me considero maravillosa. Sí que lo eres, No, Natalia, no. por Dios. Merche me encanta, Pitingo me vuelve loca y yo creo que cada uno damos una cosita distinta esa noche aquí en O Grove, ¿no? Pitingo da ese rollito de flamenquito que me vuelve loca, luego Merche está dando ahí el rollo cantautora y esa voz tan maravillosa que tiene, ¿no? Y yo creo que aporto más el rollo del baile, la música más cañera, hacer que la gente baile un poquito y todo eso, así que yo creo que eso es lo que puedo aportar esta noche. Natalia, la gran pregunta de aquí de la fiesta del Grove del marisco. ¿Has comido el marisco ya? Pues mira, enfoca mira que me han traído. Uy. Croqueta, bueno, pero es no, Natalia. Y tortilla. Y yo, bueno, creía que cuando pero es llegaba al camerino aquí en la fiesta del marisco iba a tener, pues yo qué sé, No. unas almejitas, Sí, pero las tendrás, las tendrás. Pues que me la traiga porque estoy muerta de hambre. Bueno, no te preocupes, después de la actuación te prometemos que te comerás unas navajas, te comerás unas nécoras, camarones y sobre todo acompañada con un buen vino albariño. Ay, qué rico, pero oye, ¿me lo prometes? Te lo prometo, te invito yo. Como no me lo traiga, te busco, busco a vosotros y os lo cuento, ¿eh? Que luego aquí, luego nada. Sí, Me te como la busquilla todo, a los me como hombres. las croquetas. Fixádevos que afortunado son eu que me encontro no camerino de Merche, nada máis e nada menos. Bueno, Merche, tenerte aquí en la fiesta del marisco del Grove, 50 años de fiesta. Qué orgullo, de verdad. Orgullo para mí. La verdad es que estoy encantada. Siempre que vengo me voy con muchísimas ganas de volver y de recibir ese cariño de la gente y estoy encantada, estoy feliz. ¿Has comido marisco ya? No, ¿sabes qué pasa? Mira, yo soy de Cádiz, como sabéis. Ayer pescadito y el marisco es indiscutiblemente un plato esencial en nuestra gastronomía y sin embargo que cogió alergia. ¿Cómo has cogido alergia? Porque cogió anisakis, tengo mucha suerte yo en ese sentido. Llevo 2 años sin probar nada del mar, no puedo. Ay, Dios mío, ni pulpo tampoco. Ojalá, pulpo a feira, pulpo a la gallega, Ay, la vieira, la empanada gallega, señor. Empanada hay bastante, la verdad. Por favor, necesito, pero no puedo. Me Bueno. pongo así, me pongo como una pelota, me Bueno, hincho. no pasa nada, no, tus fans, a los fans no nos importa. No, ¿sabes lo que pasa? Que yo, siempre viene Diego Nieto conmigo y entonces hemos hecho un trato. Cuando nos den tormarisco, yo voy a pedir tormarisco del mundo que se pueda. Y él es el que se lo va a comer. Se lo come él. Y yo ya mirando lo disfruto. Pero vino albariño de aquí de nuestra tierra, sí. Eso sí que puedo. Eso cuando no se trabaja. Después de trabajar. Claro. Ahora cuando llegue al hotel me voy a tomar un albariño ahí para dormir a gustito y contenta. Pues muchas Ya veré esas palmas ahí. Imos de festa en festa, pero a veces vexo moita xente que non sabe bailar. Que é o que podes facer para saber bailar? Pois chamarnos. Chámanos ao 625 47 13 63 ou mándanos un mail a trilloyanastasia@hotmail.com. Repito, 625 47 13 63 ou mándanos un mail a trilloyanastasia@hotmail.com. Anastasia mais eu intentaremos facer que ti bailes e o pases ben nunha festa. ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así, así seguiré. Nunca cambiaré. Aquí me encontro no Grove, no medio destas rapaciñas que lles encanta a festa e a troula. Ímoslle preguntar cal é o artista gracias, moitas gracias. Ímoslle preguntar cal é o artista desta noite que lle gusta máis. Quen é o artista que máis vos gusta esta noite? Merche. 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 Nos encanta. A Merche ás tres. Sí. E logo Pitingo, e logo a ver este cabaleiro. Non eres da Arousa. Da Arousa, a muerte da Arousa. Son da Arousa. Espero que lle vou preguntar a estas rapaciñas quen es. A ver, entón, a Merche é que máis vos gusta, verdade? As catro, as catro. Nos encanta. E Pitingo non vos gusta? También, también. Pero nos gusta más Merche. E Natalia, non vos gusta Natalia? Ay, nos encanta, pero la que más Merche. Bueno, eu non vos gusto, entón. Oh, muchísimo. Xa vos, estas rapazas encántanlle todos os tipos de artistas, bailaríns, cantantes. En pleno camerino aquí me encontro con un dos artistas que vai actuar esta noite, Pitingo. Vamos a preguntar qué es lo que le va a ofrecer esta noche Pitingo a su público aquí en el Grove. Bueno, le vamos a ofrecer pasar un buen rato con canciones de éxitos conocidos y canciones también que ellos que nunca han escuchado, ¿no? Canciones nuestras, ¿no? Un poquito de flamenco también por bulería y lo que es Pitingo, ¿no? Que es esa mezcla de flamenco y de música negra, ¿no? Y otra preguntita, ¿has comido marisco? Porque la fiesta del marisco, me imagino que has probado el rico marisco de aquí del Grove. Claro que lo he comido, de momento, pero todavía no, antes del concierto no, pero después me voy a hinchar. Pero hay que tener cuidado porque dicen que si que se come mucho marisco que es afrodisíaco y que a lo mejor te sube un poco la bilirrubina. Mejor, mejor, mejor. Unha fan incondicional de Pitingo. É verdade iso? Verdad, desde sempre. Esta muller é do Grove, é do Grove, é unha fan devota do mundo da festa, do mundo do baile. Encántalle bailar, é verdade. Eso sí. O primeiro non, pero o segundo sí. Masú, de aquí do Grove. E saben o nombre e todo. Non o podo creer. Bueno, vas disfrutar esta noite de aquí da festa. Sí, espero, estou disfrutando. Encóntrome aquí con tres mozas que lle encanta tamén Pitingo. Viñeches a propósito a ver a Pitingo ou viñeches a comer marisco a festa do marisco do Grove? A Pitingo. Pitingo gústache. Está moi bueno. Gústache os seus ritmos, como canta. Todo, todo. Eres unha devota entón deste tipo de música. Bueno, él está muy bueno. Algún artista en especial para esta noite que vos guste? Pitingo. E Merche, Natalia? A mí Merche. Merche. Sí. A min Natalia. Pitingo, Natalia e Merche. Y bueno, el show. O show. El show, el Ires musical. a estar aquí toda a noite bailando, vendo as actuacións ou tendes algún planning diferente? Estar aquí un pouco y luego salir un pouco de marcha, a ver que sea. E marisquiño coméchedes hoxe? <laughs> Hoy no. Aínda non comeches o marisco? No, hoy no. Está o marisco. Toca pues para la semana. O que menos me imaginaba eu era que encontrar na festa o marisco a dúas rusas. Rosía Davai. Fixádevos, de qué parte de Rusia venís? Ah, estamos viviendo en parte de Rusia que es un poco extraña. Estamos en Europa. Es un parte que se llama Kaliningrado. Kaliningrado, al lado de Lituania, Letonia, Exacto, Estonia. ¿sabes? ¿Sabes? De Polonia. Sí, porque sabes. No, Normalmente la gente no sabe. Porque yo bailo como una rusa. Yo bailo como una rusa. Y sé Rusia de arriba abajo. Vale, sí, está. Я говорю по-русски. Да, ты говоришь по-русски. ¿Qué tal en España? ¿Qué tal en la fiesta del marisco? В Испании очень нравится. Беса? Очень нравится. No medio de todos estes homes que me prometeron que ia haber moitas mulleres, pero enganáronme, fixádevos todos son homes. De onde sodes vos? Do Grove. Todos do Grove. Donde vamos a ser? máis que do Grove. Pero vos a que vos dedicades? Somos uns amigos que nos xuntamos todos os anos pa unha cena que facemos aquí na Festa do Marisco sempre é un viernes, son empresarios casi todos, algúns somos de contrata, pero pasámoslo Son moi todos empresarios. A maioría. Mira, non lle digades aos traballadores. Non lle digades aos traballadores. A ver, vos sodes dos que comedes marisco ou mariscades? Nós comemos marisco. Vos non mariscades. Fixádevos que marcha ten este, eh? Fixádevos este que ten aquí, fixádevos este como baila, fixádevos, mirade como baila este home. Eso é bailar, eso é bailar. Fixádevos que xeito ten, eh? É moi paguero, eh. O programa de Festa en Festa de Canal Rías Baixas é un programa prodixioso, é un programa que pode estar donde ti queiras, na túa festa, no teu cumpleanos, a donde o chames. Que tes que facer para que vayamos á túa festa e amenicemos contigo a túa festa? Chamarnos ao 986 71 07 41 ou mándanos un mail a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Alí estaremos contigo, entrevistaremos a túa xente e faremos que a túa festa sexa unha das mellores festas do noso programa de Festa en Festa. En Mampara Rías Baixas reformamos su baño completo, todo incluido, mano de obra y materiales de primera. O si lo prefiere, le quitamos su bañera y la convertimos en una ducha que no resbale, más segura. Mampara Rías Baixas, baños, cocinas y reformas. Visítenos en la nueva rotonda del puerto de Vilagarcía. O en mamparariasbaixas.com. Los especialistas en mamparas y reformas de baños. Confíe en nosotros. Mamparas Rías Baixas patrocina este programa. As seguintes casas comerciais convídante á celebración da Festa do Marisco do Grove. A Solaina, cociña do mar coa selección dos mellores mariscos e peixes das rías elaborados á antiga usanza. Disfruta con nós. Groveal, realizamos traballos en aluminio, PVC e aceiro inoxidable. Presupostos sen compromiso. Chámanos. Restaurante Mercantil, especialistas en cociña tradicional galega con peixes e mariscos da ría. Ven a degustar as nosas especialidades. A Óptica de Ana, 30% de desconto en todos los cristais progresivos. Verás ben a todas las distancias. Claqué, elegancia e deseño en moda e complementos para este outono e inverno. Ven a ver as nosas novas coleccións. Tecnolar Electrodomésticos. Ofertas maestras en ordenadores, tablets e smartphones ata o 19 de outubro. E a Costa Restaurante. Con produtos naturais das nosas hortas elaboramos exquisitos pratos de marisco, peixes e arroces.